Pois sí, os rumores son certos. Amo a nosa bandeira estatal que nos une a todos como españois, e así. Tin, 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 tirín, tin, uchi, purru. Non estou de brincadeira desas, eh? Nos últimos anos houbo un surto de enxalzamento cómico á bandeira española e eu non podía estar máis contente, é así. Hoxe vou estar razoando e explicando a profunda e detallada razón que me levaron a abrazar os símbolos nacionais que me tocaron ter nesta vida, é así. Oques, oques lo. Ah, e moitas gracias á xente que me está a apoiar en Patreon, é así que estou a subir alí cosa tan fermosa subí eu cousa alí, e ti deberías de mirar alí cousa para enterarte de toda a hot tea desa, hot tea. A ver, pa empezar, un chisco de historia, é así. O que hoxe coñecemos como bandeiras non empezou a usarse hasta a conquista musulmana da Península Ibérica, onde se comezaron a empregar en toda Europa, xa que os primeiros en utilizar este tipo de símbolo foron os cruzados e os musulmáns en Oriente Medio, é así. A adopción da actual bandeira española debeuse á dificultade de distinguir a bandeira branca co escudo dos Borbóns que se estaba a implantar ao chegar estes ao poder, que era semellante a moitas bandeiras inimigas. Polo cal convocouse un concurso onde saíron estas dúas como finalistas, empregándose as dúas para diferentes contextos e, finalmente, con diferentes variacións a través do tempo, acabouse utilizando únicamente unha. Pois ben, obviamente, o meu amor pola bandeira española ten dúas vertentes. Unha, a primeira, obviamente, é o horror estético. A ver, a quen se lle ocorreu xuntar vermello e amarelo pa facer unha bandeira dun país? Ou sexa, a bandeira nacional é ketchup e mostaza. Vale, que a anterior toda branca era aburrida, era difícil de distinguir e todo o que queiras. E polo menos non colleron vermello, azul e branco como a outros 27.000 países. Pero de todos xeitos, vaia cousa fea, mijo. Pero mira, para mí mellor, porque son un amante do grotesco. A outra, que sei eu que estades con intriga e así, é obviamente parodia nacionalista española. Mira, temos que agradecerlle moitas cousas ao procés. A votación esta de merda que fixeron en Cataluña para ver si se independizaban e así, non sabes? Intervención policial. Mais nada, nada, nada como a performance de autodeterminación española. A cousa esa de a por ellos, da policía e do exército indo pa Cataluña, o sea, estaba ben. Mais o repunte de vendas e a creación de toda unha industria para poñer merch en todas as cousas ca bandeira española é que non podo ser máis feliz con isto. Oh! Os movementos independentistas lévanse dando dende que existen os estados modernos. Estes danse por moitas razóns e obviamente as económicas moitas veces son as que máis peso teñen. Como por exemplo na independencia de Estados Unidos ou tamén polas diferencias irreconciliáveis entre os diferentes pobos que conforman un estado. Mais as razóns de identificación diferencial nacional son a consigna máis repetida entre todos. Que xa che dixo, hai 100 anos había a metade de países que hai hoxe en día. Como se crearon? Pois xa fas ti o cálculo, non? Mais aquí non vin falar dos motivos, vin falar dos resultados. Este é o típico caso de enxalzamento do poder por parte do propio colectivo que xa ostenta o poder institucional, creando unha narrativa de falsa ameaza por considerar que as expresións subordinadas a esta están tendo demasiado recoñecemento ou poder. Uns casos semellantes a este son, por exemplo, os do orgullo hetero ou do orgullo branco. Son unha demografía que ostenta o poder, mais creen que os grupos oprimidos ou vexados social e históricamente están a roubar a miña posición de poder. A ver, obviamente a xente española existe e ten todo o dereito de existir, madre meva. Tampouco hai que ignorar o feito de que moita xente sexa propiamente española ou leve toda a vida consumindo ideario nacional español aínda sendo de outra nacionalidade cultural. Ou sexa, a deriva histórica fixo que nacera neste estado, que un día comezou a existir e outro día deixará de existir ou transformarase como outra calquera institución política que houbo ao longo do tempo, non? Aquí non vai quedar ninguén. Moito maricallado e esquerdallado español fala hoxe en día de reapropiarse dos símbolos e así. Porque obviamente xa todos sabemos para que tipo de eventos e valores se sacan os símbolos nacionais e así, no? Mirade, sei que é difícil de aceptar se eres un maricallo de Soria que non ten pa onde tirar. Mais non hai esperanza para o Estado, sinto dicircho si, sinto ter que ser eu quen cho diga. A nosa herdanza histórica contemporánea tróuxonos esta encrucillada que nos gustaría resolver, pero there's no hope for the future. Like, nobody has any hope for the future. Nobody has any hope for the future. Are you kidding? People can barely pay their fucking rents. You mean? Like, no, like, bitches don't hope for a husband anymore. Bitches don't hope for a fucking wedding ring anymore. Bitches hope for some fucking hard dick and some bubblegum, bitch. And a new pair of titties. España diversa no sé qué, el pueblo español unido tal. Mama, this is garbage, this is garbage. Non o creas nin ti. A xente que ousa expresar a súa normalidade cultural xa sabe o que pensa o centralismo identitario español. Son os analfabetos periféricos que hai que extinguir. Nah, home, que estou de brincadeira, que estou de brincadeira. Non se pode facer unha risa hoxe en día ou que? Mucho políticamente correcto deses, así, mucho ofendido dese, generación de crustal dese. Dio mío! Bon, pois iso, que non vos avergoncedes de lucir as cores estatais, así. Que hoxe en día a progresía estános a comer moito terreo, e así. E cando nos teñan agarrados polos collóns, habemos de chorar. Cho digo eu, cho digo eu. A ver se nos deixamos tanta mariconada e poñemos a eses hippies apestados no seu sitio. Veña, moitos bicos e así ata a semana, abures, feliz día de hispanidade e así, celebrar o noso legado e así, tendo en conta a perspectiva histórica e a situación na que se dou, e así. Ojes, e así, tampouco non ser tan talibáns e así, eh. Bueno, se ides pa Afganistán pode ser e así, porque si non... Abures, chaos. Mua, mua. Orgullo deste. Orgullo, como se di?